canción, danza. Este ano non se tocan os instrumentos escolares. Pois claro, xustamente agora as nenas e nenos de quinto de primaria cantarán e tocarán os xilófonos e metalófonos. Ah, é verdade. Cantan aquela panxoliña que xa cantaron hai 2 anos, pero desta vez moito mellor interpretar. Aquela que falaba da solidaridade con todos os nenos e nenas que sufren as guerras do mundo. Igual que axudaron os nenos e xos en Belén. Esa mesma. Que guai, estou desexando escoitalos. Que empecen.